Hai un ano a Asociación Boa Vida de Pontevedra poñía en marcha os proxectos Vida Compartida e Fogares Creativos cun dobre obxectivo, a afrontar a soidade non desexada e a escaseza de vivenda. Actualmente contan con 5 experiencias exitosas. Temos 5 casos de éxito, 3 deles de vivenda compartida e 2 delas en alugueiro solidario, e creemos que é o momento de seguir impulsando e ampliando nesta segunda fase que xa comezamos. O perfil das persoas acolledoras é semellante, son xubilados ou prexubilados que viven sós sen querelo. No caso dos acollidos, teñen entre 30 e 69 anos e están desempregados, traballan na economía somerxida ou os seus salarios non son suficientes para permitirse acceder a unha vivenda. Dos datos de persoas localizadas que viven solas, localizamos a 40 persoas nesta situación e destas 25 accederon a facer a entrevista. E destas 6 participaron nos obradoiros de persoas acolledoras. Persoas acollidas participaron na formación 15 persoas, pero temos lista de espera, para iso non temos problema. De feito, nesta fase última do proxecto a formación xa rematou, pero vamos a mantela 2 veces ao mes. No caso dos alugueiros éticos do programa Fogares Creativos, Boa Vida ten 2 vivendas, unha en Vilaboa e outra en Pontevedra. A asociación actúa de avalista a persoas desempregadas sen papéis de residencia ou en risco de exclusión social. Aquí tuvemos menos éxito que na localización de vivendas de persoas sen soidade, non? Para acceder a persoas, nós fixemos unha campaña que decía: tes un piso baleiro, chámanos e falamos. Sin máis, aí nos costou moitísimo. De feito, a primeira vivenda, a vivenda do núcleo urbano, a conseguimos porque unha voluntaria da asociación tiña unha prima que alugaba a vivenda. A iniciativa comezou mirando cara ás parroquias do rural pontevedrés. Agora, nesta segunda fase, pretenden chegar ao casco urbano da cidade. Son traballos, insisto, a medio e longo prazo, que un dos problemas fundamentais que temos que vencer, e é moi difícil vencelo, é a desconfianza de meter persoas a vivir connosco, que é humanamente comprensible, de rachar algúns tabúes sociais que son difíciles porque están moi arraigados na nosa sociedade. Estes programas de Boa Vida contan co apoio do Concello de Pontevedra, que achega 15.000 euros para contribuir a que sexan unha realidade.